O primeiro que quero decir é que o problema que ten este país é que en Galiza non temos un goberno que teña política industrial. De feito, o Partido Popular é o maior problema que temos en materia de política industrial. Fíxate, Almudena, que desde o ano 2008 até o ano 2024 perdemos 31.700 empregos no ámbito industrial. E temos a un Partido Popular que é incapaz de atraer empresas de vanguarda, innovadoras, respetuosas co medio ambiente e que o único que nos están ofrecendo é unha macrocelulosa como a de Altri, o espolio dos nosos recursos naturais, ben sexan os recursos mineiros ou os recursos enerxéticos do noso país. E nós o que queremos é que Galicia é un país rico, pero ten que poñer a súa riqueza ao servicio da creación de emprego e de industria no noso país. E o que ofrece o Partido Popular pois é unha macrocelulosa no corazón de Galiza, como é o caso de Altri, que ademais está tendo un nivel de oposición creo que moi relevante no noso país e onde vemos como queren instalarnos en Galiza as empresas que non queren en Portugal.